Moi bons días a todas e a todos. Pido disculpas por este pequeno retraso que é consecuencia da prolongación por uns minutos máis do previsto da visita ao Colexio Rodríguez Xixirei de Lavacolla xunto co Conselleiro de Educación. Fomos a visitar este centro educativo e se prolongou uns minutos de máis. Por lo tanto, pido disculpas, pero comenzamos. Esencialmente, hoxe vou a comentar 4 temas. A partir de aí contestarei as preguntas que se formulen. Con relación ao tema de obras, eu creo que é perfectamente visible que as obras de concheiros están collendo un maior ritmo, pero que tampouco isto é nada extraño. Hasta ahora, a etapa na que estuvemos foi unha etapa de reposición de servicios, que, por lo tanto, é unha etapa moi ingrata, de moi pouca visibilización. Unha vez completada a reposición dos servicios, ahora entramos en unha etapa de maior dinamismo, de maior rapidez, na que se ven millores resultados. Eu espero que ao longo da tarde de hoxe avance significativamente o formigonado do cruceiro da Cruz de San Pedro. Vai avanzar tamén o formigonado de todos os laterales de concheiros. Espero que xa a partir da semana que ven os veciños empecen a notar unha mellor e máis fácil accesibilidade ás súas vivendas e aos seus comercios. E, desde logo, mantemos o obxectivo de que a partir do día 10 de setembro se poida empezar a normalizar a circulación de vehículos por esa zona. Por lo tanto, traballamos con ese obxectivo e eu penso que con bo pronóstico. Tamén con relación ás obras do Hórreo, que saliu algunha polémica, o plan de tráfico o iremos facendo público nos próximos días. Está pechado, pendiente de algún tema que está pendiente ainda de resolver, de decidir nos próximos días. En todo caso, obviamente, é unha obra que vai a xenerar molestias, porque non pode ser de outra maneira. Tamén vamos a tratar de que sea unha obra de execución o máis rápida posible, e en este sentido o noso objetivo é que en Navidades este normalizada a circulación na Rúa do Hórreo. Ben, en canto a outros temas, supoño, ainda que eu non o vin que salira en ninguna parte, que se fixo pública a resolución do IGAPE pola cal se amplía hasta o 30 de outubro de 2023, o plazo de execución dos proxectos acollidos á subvención financiada cos fondos FEDER, como o Biopolo de Santiago. Se dixe no seu día que o Biopolo era o que estaba máis avanzado de todos. É evidente que nunca existeu o máis mínimo peligro de que se perdera esa axuda, e é evidente que a única preocupación que podemos ter ahora mesmo coa prolongación dese plazo que se produce para todos os proxectos, a única preocupación que podemos ter é que ao prolongarse tanto o plazo que ninguén, digamos, se despiste. Do terceiro tema do que vou a falar con un pouco de detenimento é da Volta Ciclista a España e da súa chegada a Santiago. Iremos facendo progresivamente públicas os planes de tráfico. Estáse falando ao longo desta semana con hotéis, coa Asociación de Hostelería, pero tamén o teñen que ter públicos conocimientos os veciños, que o día 5 de setembro vai a ser un día moi importante para Santiago pola promoción que vai a representar da ciudad e tamén porque podemos disfrutar da Volta Ciclista, pero vai ser un día moi complicado de circulación. Por lo tanto, é un día no que cabe recomendar que o que non necesite estritamente facer uso do seu coche, que non o faga. En calquer caso, en realidad, a Volta Ciclista a España van a ser 2 competicións. Por un lado, a femenina, que se vai a desenvolver entre as 12:30 e as 13:30, que vai a salir da Nacional 550, atravesar o polígono do Tambre, vía Edison, de la Cierva, vía Nobel,
acceder á Rúa do Romaño, a partir de aí a Ponte do Romaño, Torreira, Avío, Vista Alegre, Salvadas, Morón, Galeras, subida por Domingo García Sabel, San Francisco e meta en Xoán 23. Por lo tanto, de 12:30 a 13:30 debemos contar con que esas rúas estarán cortadas ao tráfico. Pero a maior complicación vai surdir da volta ciclista en sí, que sale de Padrón a Santiago, chega procedente de Bertamiráns. Fai o recorrido de Roxos, Rúa de Muros, Avenida Maestra Victoria Míguez, San Lourenzo, Poza de Bar, Galeras, Domingo García Sabel, San Francisco e Plaza do Obradoiro. Todo ese circuito estará pechado ao tráfico entre as 14 e as 21 horas. E non só estará pechado ao tráfico, sino que vai ser moi complicado cruzar dun lado a outro da rúa. Probablemente non se poida facer. Por que razón? Porque é unha contrarreloxo. E isto quere decir que cada minuto está pasando un corredor ciclista por esas rúas. Por lo tanto, hai que contar que de 14 a 21 horas vai estar completamente cortada a circulación e vai ser moi complicado ou imposible, por razóns de seguridade, cruzar de un lado da rúa a outro. Por lo tanto, todos nos debemos organizar en relación a ese escenario. Os hotéis, os seus clientes da noite anterior, lóxicamente deberán abandonar o hotel habitualmente ás 12 da mañán, por lo tanto, eso estará coberto. O problema son os clientes novos que cada hotel conoce cal é o seu escenario e, por lo tanto, ten que buscarse a forma de organizarse porque de 14 a 21 horas ese circuito vai estar pechado. Eu que pido a todos os ciudadanos de Compostela a maior comprensión e a maior colaboración. E, desde logo, que todos nos demos por enterados de que o día 5 de setembro vai a ser un día moi especial, moi complicado, que, lóxicamente, a contrapartida vai ser que Santiago estará en todos os canales de televisión durante esas 7 horas que dure a contrarreloxo e que a promoción da ciudad vai a ser moi importante e que todos nós poderemos disfrutar do espectáculo que representa a Volta Ciclista a España, pero as condicións de seguridade deben prevalecer. Por lo tanto, iremos facendo públicos anuncios, se está falando con sectores sociales afectados para informarles, pero a veciñanza en xeral debemos ser conscientes desta situación. Hai algo que tamén me preocupa especialmente, e é que o 6 está prevista a apertura do curso universitario. Por lo tanto, iso me preocupa especialmente porque non sei que posibilidades temos de chegar aos estudiantes que veñen de fora. Pero é moi importante que eles sean conscientes das dificultades que todo isto vai a traer. Obviamente, os que veñan en tren, pois probablemente o acceso da estación de ferrocarril ás súas vivendas será menos complicado. Os que veñan en autobús, o acceso da intermodal vai a ser menos complicado. Pero os que veñan por outros sistemas pode haber moitas complicacións e deben, por lo tanto, estudiar as medidas de tráfico para organizarse en función delas. Por último, vou falar do COVID. Estamos chegando a finales do mes de agosto. Empezamos o mes de agosto, día 1, con 639 casos activos, vou non a comprobar exactamente para non equivocarme nos datos. Empezamos o día 1 de agosto exactamente con 639 casos activos e unha incidencia a 14 días de 625 casos. E, en principio, o último dato que temos, que é o de onte, eran 189 casos activos e unha incidencia a 14 días de 165 casos.
por 100.000 habitantes. É unha millora notable, sin lugar a dudas, que debemos valorar, pero que debemos ser conscientes de que siguen sendo cifras moi elevadas. Quer dizer, 165 casos por 100.000 habitantes en 14 días quere decir que cada día aproximadamente se están contagiando 12 personas en Santiago, cada día. É unha cifra moi elevada. Isto quere decir que non podemos descuidar a guardia. Estamos vendo como as medidas de seguridade globales de alguma maneira están rebaixando a súa dureza. Estamos vendo como Santiago está vivindo un agosto que, desde o punto de vista do peregrinaxe e do turismo, é, sin lugar a dudas, un mes excelente, pero debemos continuar millorando. Non podemos arriscarnos a unha volta atrás. Todos debemos lembrar que o ano pasado, a finales de agosto, principios de setembro, estábamos con os datos excelentes, incluso millores que os deste ano. Sin embargo, todos vimos como en pouco máis de un mes esos datos se torceron de unha forma moi significativa. Bueno, esta vez temos a gran sorte de ter vacinado a un porcentaxe moi significativo da población, máis dun 80%, a lo menos con unha dose, pero non podemos descuidarnos. Por lo tanto, debemos manter as medidas de prudencia, tanto na hostelería como na nosa vida particular. Bueno, pola miña parte, estes serán os 4 temas que iba a mencionar. Non sei se hai algunha pregunta. Non hai ninguna pregunta, pois entón, moitas gracias a todas e a todos e nos veremos o luns novamente. Moitas grazas. Senón os xestores do Biopolo. Eu o que podo decir é que o Concello, todo o que estaba comprometido está feito. É dicir, tal como estaba comprometido, o día 29 se aprobou o estudio de detalle, tal como estaba comprometido, o día 2 se aprobou a cesión do terreno e tal como estaba comprometido, ou casi, se aprobou a licencia de construción. É verdad que a licencia de construción, para ser efectiva, queda pendiente de que se entregue o proxecto de execución, que o último dato que teño é que se vai entregar no mes de setembro, outubro. Por lo tanto, non será efectiva a licencia de construción hasta ese momento, si ben é certo que teñen os promotores autorización para continuar cos traballos de recheo e de acondicionamento dos terrenos. Por lo tanto, non hai ninguna razón para que eso se pare. Os plazos os manexan Xionlla Biotech, é a quen lle corresponde manexar os plazos. O que si é certo é que, da mesma maneira con que lles preocupaba que para xunio, para o 30 de xunio de 2022, solamente faltaban menos de 10 meses, pois agora hasta outubro de 2023, pois realmente faltan 2 anos e 2 meses. Por lo tanto, problema de plazo non hai ningún. Eu incluso particularmente espero que non sea necesario e que non se utilice ese plazo. Vale? Quen?
Non me corresponde a min contestar esa pregunta. Desde logo, o plazo de execución da obra non deberá exceder os 8 meses. Pero, claro, eso é desde cando empece. Realmente a propia execución do proxecto, non o sei. Eso é unha pregunta que te debe formular os promotores. Nós faremos todo o posible para que se acelere o máximo posible e para que non se agote ese plazo. E máis, en realidad, Sionlla Biotech, a ampliación de plazo que solicitar era de 6 meses. Pero hai unha ampliación non para Sionlla Biotech, sino para todos de 16 meses. É o que acordou a Consellería. Porque, volvo a repetir, a pesar de algunhas críticas que se recibiron, Sionlla Biotech é de todos os proxectos con moi significativa diferencia o que está máis avanzado. Unha pregunta sobre a peatonalización de Mazarelos. Como está ese tema? Quen pregunta eso? De momento está como estaba. É dicir, Mazarelos hai un obxectivo que é a peatonalización. De momento imos a seguir co mismo programa que estábamos. É dicir, polas mañás se permite o acceso á plaza. Bueno, estes días creo que non, porque están coas obras de mantenimento do enlousado da plaza, pero de momento non está previsto facer cambios. En todo caso, iremos vendo como evolucionan as cosas. Eu que vexo con gran satisfacción, pero mellor en un mes especial, este mes de agosto, é que a Plaza de Bastos está funcionando moi ben e casualmente Mazarelos está peatonalizada na práctica porque está cortado o paso como consecuencia das obras de reparación do enlousado. Como ya se quitaron los volardos, pensé que se debieran a un empujón. Os volardos xa se anunció que se iban a quitar. E desde logo que si estamos vendo que, volvo a repetir, que Mazarelos está pechada a circulación e a plaza está funcionando moi ben. Mañá me darei unha volta por ali para comprobalo personalmente, ainda que o martes, o sábado é un día bastante especial. Pasa que hoxe teño que traballar e non me podo achegar, pero farei no mañán. Algo máis? Moitas grazas.